Vedes esta facenda? Pois en apenas unha dúcia de paros que teño aí en un talliño e penso que aínda non llos saquín todos. Porque tan pronto como acaba o verán empeza a haber tantísimos caracoles na nosa horta. De onde salen? Os caracoles, se fai moito frío, son capaces a invernar, e se fai demasiada temperatura, moito calor, son capaces a facer como unha invernación, pero no verán. O sea, estivan, chamase estivar cando é no verán e chamase invernar cando é no inverno. Cando fai moito calor, atáñense, cubren a súa casquiña como de un moco e retránse para a parte de atrás de todo da súa casca e aí pasan o calor do verán. Logo despois, cando empeza a descender a temperatura, despertan do seu letargo, empezan a poñer ovos por todos os lados e por iso que as primeiras chuvias do otoño empezan a aparecer tantos caracoles. Sempre estuveron aí, pero dormindo porque non lles gusta o calor.